tal, como estades, señores, señores? Que xa iba a falar, tranquilos, tranquilas. Que tal, como estades? Son as 6:28 minutos da tarde, como cada tarde estamos cociñando en directo na televisión de... Ai! É que son 614 programas, É que vos pensades que non, pero xa vai tendo a súa edad, É así. Bueno, en calquera caso estamos no Voltas co Prato cociñando en directo como todas as tardes na televisión de Galicia. Se ainda non nos seguides nas redes sociais, mal asunto, por qué? Porque en @voltascoprato temos penduradas case todas as receitas que facemos sempre, que cociñan dúas persoas maravillosas. Que pasen, por favor, Xulio Mato e Estefanía Colmeiro. Un aplauso para eles. Bomba, bomba. Vaya gimnasia que fixeche, Hola. Hola. Vaya gimnasia. Non estou falando contigo. Eu sí. Que tal, Como cañotas? Moi ben. Ben. Sí. Ai, xa sabes que o meu corazón por ti rebota e explota como unha pataca na pota. E iba a decir, non era palpita como unha pataca frita? Tamén, calquera das dúas. A mí vale, A min gusta esa. A da pataca frita. A da pataca frita. Temos unha super proposta, a ti non te saudei, pero tampouco te importa. No. Por eso. Entonces, temos unha super proposta para hoxe, a ver que vos parece o que nos trae en Gracia de Redondela. Eu son Gracia Martínez, do Viso de Redondela. Gústame moita raya, a caldeirada, con allo, cebola e un cachillo de unto, un chisquillo de loureiro. Unhas pataquiñas, cuidado. Cociñeros que me fan aí unha raya con unha caldeirada ou co que sea, eu vou aceptar todo, non hai problema. Un saludo para miñas fillas, o meu marido e por meus netos que vou facer 50 anos de casada, o 15 de 12 dun mes. Un beso. Ai! Que vai facer un mes de casada en Gracia, o sea, un mes. Un mes. En un mes. Fai 50 anos de casada, Pero contenta como se levara un mes. Contenta como se llevar un mes, sí. Que iso está moi ben. Home, claro. Non é tan fácil chegar a No, iso, de feito é moi difícil. Moi ben, gustanos moito que veña con esa actitud en Gracia que lle traemos o que nos pedía raya. E atención, porque Xulio Mato e Vai. Estefanía Colmeiro van facer unha receita por primeira vez na súa vida. Xulio, Bueno, eu vou asar raya por primeira na miña vida, Por iso. pero non vou facer unha receita por primeira na miña vida. pero de raya asada, sí. De raya asada, sí. Vou asar no forno e vou acompañada dunha fideuá. Super sinxela e super rica. E nunca o fixeches. A fideuá, sí. Vale, a raya asada non. A raya asada non. Bueno, pero a idea é boa. Sí. Por primeira vez vouche dicir que é boa. A ver como é a ejecución. Eso é no que dubidamos normalmente todos e todas. Estefanía Colmeiro. Pois eu vou facer raya frita. Da igual o que fagas porque vai estar ben feito, Estefanía. Grazas, cañotas. A ver, veña, calle. Está empalagoso, Sí, un pouquiño. Eso que hoxe vamos. Pois vou a facer unha raya frita con coliflor, que estamos en plena tempada do coliflor, moi ben. E un rostridinho, unha allada. Ole, que guai. Sí. Bueno, E a raya frita é tamén moi tradicional. que, atención, tamén é a primeira vez que a faz. Sí, pero sempre escoitei raya frita, que dixen, teño que facer raya frita. Home, claro. O sea, quer dicir, algo que se escoitou moito, pero nunca fixeres. Non, porque a min gustame moito a tradicional, Vale, o sea, vale. Caldeirada. cociñada, sí, en caldeirada, gustame moito tamén facelo ao vapor. Moi ben, pois, dous cociñeiros que viven ao límite no Voltas co Prato, a ver se non se pasan en calcara caso. Facemos raya no Voltas co Prato, marchamos con... Xulio Mato. Mira que bonita esta raya. Mira, teño un A, vale? As rayas que che pasa? Estás te poñendo fondón? No, Bueno, A ver. esta é media, vale? Estas están esfoladas esfoladas, e limpiñas, vale? gústame. A Esfoladas. palabra esfolar, o verbo esfolar. Mira, hai algunhas estacas que son de aquí de Costa vendenas Sí. con piel. Estas non, vale? Vale. Mira, entón vámolas cortar. Ah, es que É son, moi por exemplo, aquí das costas de Galicia, veñen con pel. Veñen con pel e cocíñase con pel, verdad, Fanny? Sí, cocíñanse cocíñase con con pel. pel, sí. Mira, hai moitos tipos de raya, pero a raya que está aquí na zona costeira máis preto á costa chamanlle a santiaguiña, ten unha pel moi finiña e xa se cociña coa pel. Pero despois retires a pel ou non? A ver, esa pel pódese comer, non é dura. Vale, Non vale. é tan dura, é que hai moitos tipos de raya. Hai raya que esta ten como unha especie de cravos que chaman a raya de cravos, que a tocas na superficie e hasta como que pincha. Sí, é áspera, non? Ten así Sí, e ten pinchiños, Por iso lle chaman a raya de cravos. Moi ben, E as Moi de ben a hoxe clase. son rayas de alta mar, son rayas moi grandes e xa as comercializan así xa sen a pel. Pois temos raya de alta mar do lado de Xulio Mato, que xa vedes que ven xa peladiña, como estades vendo aí na pantalla. Son as dúas de alta mar, cañotas. Bueno, pero tú, estou contigo. Ah, vale, vale. Agora mesmo, No, que como pasa? cando está Fanny nunca estás conmigo. Bueno, porque ainda hai clases, Hombre, entendes? claro, sí, sí. Ainda hai clases, é así. Sí, o que hai é moita hormona, A me ti, parece a mí. a ti véxote todos os días. Xa, xa. Todos os días. A ela no.
Se fora eu Fanny, non che importaba verme todos os días. Mira... Pero non eres. Xa sei, xa sei. Bueno, Veña, dalle. mira, pintamos. Aquí teño aceite e un poquinho de allo en pó, vale? Ajá. Pintámola para que non quede moi grasosa tampouco e vamos a botar un pisquiño de sal e ao forno. Vale, Porque así simplemente, como non teño trampa, ten que... Vamos a dar 15 minutos de Hai un forno. pó, aceite e un pouquiño de sal gordo por riba. Eso Xa é. está. E po forno. E directamente ao forno 15 minutos, dixes. 15 minutos ao que dé o forno. Ao que deu forno. Vale. Hasta Neste que caso- prenda lume o forno. A forno forte, vale? Veña. Veña. Pues va, aí vai. Que máis? E agora vou limpar a táboa porque está manchada de... E agora vou empezar ca fideuá. Primeiro para facer o fideuá, de primeiro de fideuá, torrar o fideo. Moi ben, pois como iso xa o vimos moitas veces, vou ver a quen? A Estefanía Colmeiro. Eso é. Mira que contento vai, Moi ben. mira que contento vai. Mantarraya. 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 A ver, Fanny, contame, como vai ser a túa raya, que sei que vai ser frita, nunca o fixeches, Sí. con coliflor, pero que ten de especial? A Vale. ver, por que lle vai gustar á xente? Porque lle vai a gustar a xente, porque raya frita, pois é como un peixe frito, porque non che vai a gustar. Pero teño unha pregunta, nunca a fixeches, pero comíchela algunha vez? Nunca comín. Pero que O sea, o... que é moi a cegas esta receita. A ver, pero comín moito peixe frito. Se che gusta o peixe e Xa. frito, o frito sempre gusta. A mí sí, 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 sí. E digo Sí, que sí, para está os ben feito. cativos, ese tipo de elaboracións son moito máis apetitosas por norma xeral que cocido. Pois mira, eu de cativo a raya tiñalle así un pouco de... Non era que me gustase, sabes? Non era Pero como se precisamente... presentaban? Todo é como se presenta. Claro, era feita a galega, quero A dicir, galega, como- claro, con ese rostrido. Por eso che digo, se a ves así crocantiña, douradiña e tal, pois é como o típico polo frito, Sí. todo Vale, que vale, sexa vale, frito, vale. digo, chama moito máis atención. Vale, Moitas vale, veces vale, é a forma na que se presenta, Está moi ben porque non ten espiñas. non ten espiñas, Tela que ten retirar así do cartílago, cartílago e xa está, non? sí. É moi sinxelo. Que a mí agora Hasta- gustame moito. Ibas a decir que hasta o cartílago hai xente que o come. En serio? Sí, sí. Sí, sí. Vale, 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 no, sorprende, pero bueno. Vale, así, señoras, señores, chamade, por favor. 664-483419, teléfono de voltas co prato para chamar e para decir se comedes a raya con cartílago, sin cartílago, con cartilaxe, que en realidad dice cartilaxe. Cartilaxe. Coa cartilaxe, sen a cartilaxe, pois chamade, por favor, a voltas co prato, queremos saber se vos gusta ou non a raya, que hai xente que non lle gusta, pouca, pero tamén hai. En calquera caso, xa sabedes que repartimos cartiños, 50 euros dunha vez e 50 doutra na televisión do mar, do ceo e do océano. Son así, espectaculares na televisión. Vale, Así. como te explicaba Xulio, esta raya de alta mar Ajá. xa ven así o que é a pel, o que hai que lavarla moi ben para sacarlle esa especie de limo que ten, Ah, vale? vale. Lavala moi ben e agora para fritir eu vou a cortar así en taquiños. Vale. Sí, Claro, cativos. cortar en cachos cativos, En perdón, cachos para que che entre cativos. tamén a tixola. Para que entre na tixola e para que vaya máis fritiña, é dicir, que cada... Que se faga ben. que se faga ben, sí. Vale. Pero o que vou facer primeiro é un machucado que preparei aquí no mortero a base de allo, pimenta e sal. E agora eu voulle botar o perexil. E voulle facer como un adobo, vou a impregnar. Ah, vale, non a vas rebozar. E despois vou a enfariñar. Vale. Teño aquí fariña de trigo e fariña de millo. Para facer así un rebozado que quede crocantiño. Moi boa Pero idea. ese o que leve este impregnado, que é a base de aceite, vai facer que pegue mellor as fariñas. Vale, entón con iso faz que pegue ben a fariña. Que pegue e ben a parezca- fariña e Non vai así- ser un rebozado, pero un enfariñado. Non vai quedar todo con fariña Sí. por fora. Sí, sí, efectivamente. E quede máis crocante. Pois vou te deixar aquí cortando a marcha con Xulio. Genial. Veña, vamos con Xulio Mato a ver que nos conta. Xulio, sabes que Que? nas vacacións vi unha raya, así facendo snorkel, así, tal, vi unha raya, e non sabes que apuro levei, De cantos metros? Debía ser así, O sea, de un metro. Metro e pico, sí. Esa é unha rayiña. Pois coita, sería pequena, pero a min... Hai nas de 5 metros. Yo sei que hai mantarrayas moi grandes, Hai nas pero eu vi unha daqui- raya... Daqui a non sei. Sigüeiro hai. A ver, Cañotas, por que crees que lle chaman manta raya? Ah, xa sei, home, xa Claro. sei que as hai moi grandes, pero ainda así tives unha e impresiona, Home, e sobre Porque todo además, na auga que non é o teu medio. claro, e camuflanse moi ben debaixo da area. Bueno, aquí está na cociña tampouco é o teu medio. Xa. Ten razón. Bueno, vamos chamar a nosa convidada de hoxe a ver se flipa ou non flipa coa fideuá de Xulio Home, Mato. esperemos. Esperemos. Que pase, por favor, cun fortísimo aplauso en Gracia de Redondela. Un aplauso para ela. En Gracia, por favor, arrímate aquí adiante. Hola, ¿Qué tal? hola. ¿Cómo estás? Muy bien, muy bien. Arrímate Muy adiante. encantada.
En Gracia ven coa camiseta porque é do Viso de Redondela. Exactamente. Tedes pinta de ser moi do vosso sitio, verdad? De reda. Sí, aí estades vendo, sí, sí. Aí está. Bueno, Xulio Mato quere contarche algo. Pois mira, eu vouche facer unha raya que teño aí no forno. Vou na asar e aparte voulle facer unha fideuá. Gustache a fideuá? Sí? No? Sí. Non te vexo moi convencida. No, sí. Sí. Que me gusta. Bueno, pois unha fideuá básica de todo, despois voulle facer unha emulsión, o sea, unha salsiña con allo negro. Ajá. Con allo este que está fermentado, super rico. Mira, o que estou facendo agora é torrar o fideo, ves como xa empezan algúns a dourarse? Que é o primeiro que faz sempre con a fideuá, non? Eso, estes son fideos do un, que son finiños, hai quen a fai con fideo máis gordo, a mí gusta máis co fideo finiño porque queda máis crocantiño despois. Entón, a ver se nos dora, e se non se me dora vou facendo a salsa, Non... Bueno, Gracia, como ves a situación? Gustache, non che gusta? Crees que pode estar bo? Sí. Pode estar moi bo, cuidado. Ahora hai que probar. Claro, hai que o tema ese, hai que probarlo. Hai que probarlo. Como está? A ver como está. Penso que sí. Xulio, a salsa que vai levar? Mira, Como mentras vai dourando, que vou facer? Mira, tiño aquí uns dentes de allo negro, Sí. como ves? Joder. E agora voulle botar un poquinho de sal, e o que vou facer é unha pasta con isto. É o sal gordo, non? Sí, vámoslo machucar, e vamos facer unha pasta. Este allo é moi bo de machucar porque ao estar fermentado... Porque é moi blandiño, está cocido, o allo negro é moi blando, entón eso. claro. Entón facemos así unha pasta moi rápido. Vamos movendo isto de vez en cando para que non se Queres nos que che queime. moveu, Non hai hai que- Vou problema. fazer eu algo, porque senón... Sí, pois agradezo. Mira, Chao. Mira que estilo. Bueno... Voy a baixar un pouco o lume porque mira. fíome xusto. Mira, hasta que, mira, coa mao no peto. Mira. Bueno, mira, allo negro, aquí vamos a botar ahora unha xema de ovo, Unha xema. tamén. Desfacémoslo todo, e agora o que conseguimos é esta pasta oscura, mira, vou asinar, unha pastiña que vamos a ir emulsionando con un poquinho de aceite, poquinho a pouco. Mira, ahora... Isto está a tope, Xulio. Sí, hai que darlle, Vale. Mira, ti se non queres voltear, podelo mover así. Vale, veña. Na casa para que non se nos escorran todos por aí. Entón, mira, xa temos todo feito un puré, e agora vamos a ir botando poquinho a pouco aceite. Pero estás facendo... O sea, a salsa vai ser bastante salsa. No, unha pouquiña para decorar. Bueno, Mira, ten que ir quedando así como unha pasta, ves? Sí. Mira, ven, gracias, se queres. arrímate. Arrimo, non hai problema. Ves, vamos a ir rascando todo o borde que onde temos a... Sí. Esto, vamos a ir botando, esto que vamos a facer é botar despois por riba, que queda Se ve super rico. Huele moi ben, verdad? Huele moi bien. Vamos a ir Queda moi dando... ben. Buah, estes fideos van a estar... Bueno, Sí, dai un poquinho máis, cañotas. Sí, non te preocupes. Vale, mira, o allo negro... é parecido, sabes a quen? Aquí, Cando facemos os chocos en Redondela. Os chocos? catinta, Cando sí. batedes os chocos. Cando facemos os chocos en Redondela. Ah, bueno, queda así tamén, claro, negro pola tinta. Negro. Claro. Pois isto Algo mesmo, negro, algo vamos a negro. facer unha emulsión que nos vai facer de salsiña para que poder... Pero esta vai che gustar, xa verás como é super curiosa e ten o toquiño ese así un poquinho amargo que lle vai de maravilla. Xulio, teño que deixarte. Temos que Bueno, deixarte, temos que ir como con vai? Estefanía Ahora- Colmeiro. Creo que van bastante ben os fideos, botelle ti un Sí, vistazo. vámonos a casa. Nos marchamos, vente por Hola, aquí. chica. Arrímate a Estefanía Colmeiro, Hola, por favor. Estefanía. Boa tarde, Hola, gracias. boa tarde. A ver, Mira. Estefanía está adobando, non? Sí, fixen un machucado a base de allo, con un poquinho de sal, pementa e o perexel. E agora untamos o que impregnamos ben a raya, e así tamén vai axudar que agora vamos a enfariñala a que se pegue moito mellor a fariña. Moi E así ben. quede máis crocantiña Moi ben, cando sí. vamos a fritila e vai a quedar así máis crocantiña. Moi ben. A raya, vou usar dúas fariñas. Fariña de trigo a partes iguais e fariña de millo. De millo. Sí, dalle Por qué? outro Por que gustiño os e mesturas? queda máis crocantiño, sí. Porque sabe distinto e queda crocante, non? Queda máis crocante, Que axuda coa que quede fariña máis, normal. sí, e queda máis tamén a cor que vai coller vai quedar máis Máis amarelo. máis amarelo, máis Máis amarelo, douradiño, vale, sí. vale. E nada, agora xa botamos, eu o fago así nun bol que sempre resulta moito máis cómodo a hora de enfariñar. Temos espazo, moi ben. sí. Sí. Comeu. Creo que podemos ver unha, non? Podemos ver Teño unha que ter o como... aceite ben quentiño, porque Ah, vale. Vale. para fritir vamos a esperar un pouco. Podo te enseñar o que teño na pota. A maior estes aquí que... Teño coliflor cocendo con un pouco de pataca. Mira, Hai moita mira. xente que non lle gusta o cheiro da coliflor. A que? Sí, A mí hai non. moita xente que non lle agrada. A mí Sabes, gústame. se non che gusta o cheiro da coliflor, pódese cocer con un pouquiño de leite. Sempre suaviza eses cheiros. Sí. Pois hai xente que é máis reacia.
Ben, en gracia, teño que preguntar cal das dúas receitas levarías tipo aviso para Redondela según que estás vendo agora aquí, eh? De momento levaría as dúas. Moi ben. Porque Eso. hai Que que sí, probar gracias. despois. Eso é ser unha muller inteligente. Hombre. Levar as dúas, papar as dúas, non? Para as dúas. Moi ben. Pois vouche pedir que vayas á zona de sufridores ali coa túa xente, despois chamamos, vale? Moi ben. Veña, un aplauso para En Gracia, que está con nós con a volta co prato da Televisión de Galicia. Aí está. Bueno, hoxe queremos animarvos a que non vos pasedes da raya. Seguro que os de Portonovo estades de acordo comigo, que sodes moi expertos no tema que teñen esta festa. A zona deste peixe branco é algo desigual e pensamos que non merece tal afrenta. Dá gusto velo polos fondos areosos, aínda que convén non achegarse moito. Algúnas especies poden suministrar descargas eléctricas cando se sinten amenazadas, así que moito ollo. Moito menos perigosas son no mercado, aínda que o limo co que chegan do mar pode meter algo de medo. Pero que iso non vos afunda o ánimo. Pedid axuda á vosa peixeira que seguro sabe do tema e rematade a tarefa na casa coa axuda dun pouco de sal gordo, dándolle unhas boas fregas. Este pequeno labor ten unha grandísima recompensa. Veredes que delicia, que sabor, e todos en espiña. E sí, probade os clásicos en caldeirada, con allada ou fritida, é un escándalo, pero tamén vos podedes animar coas nosas propostas. Seguro que repetides, lembrade contarnos en @voltascoprato. Todo nos vai ben. Receitas, opinións ou rifas entre cuñados, que pasa moito. Sí. Xulio máis eu somos bastante cuñados a hora de os chistes, verdad? Que é o único cuñado meu co que rifo. Sin ser cuñados. Sin ser cuñados. Sin ser cuñados, sí. É así, Bueno, é así. mira. Veña, contame. Aquí, bueno, como xa estaba douradiño o fideo grazas a túa Inestimable colaboración. colaboración, o Ahí que está. fixe foi retiramos o fideo, douramos un poquinho de allo, un poquinho de tomate triturado, e ao reducir, engadimos outra vez o fideo, vale? E agora mollamos co caldo. 2 partes de caldo por cada parte de fideo. De fideo. Isto era... Como arroz, non? O arroz son 3. Son 3. Eu fago 3. Faz 3? Pois eu fago 2. Claro, pois se sale ben é a min mal. Xusto. Exacto. Non líes a xente. Eu fago 2 partes de caldo por 2 cada unha partes de... de caldo por cada parte de fideo. Vale. Tanto na fideuá como no arroz, o lume sempre a tope. Porque desa maneira non se nos agarra. Se baixamos o lume, o fideo, o arroz, baixan para baixo, teñen máis contacto co parte de baixo, cu da tixola, tixola. entón é cando se agarra. Se está a tope, está bailando dentro do caldo. Lume sin medo. Lume sin medo. Lume sin medo. Vale. Vale, A fideuá lume sin vámola movendo, porque vamos engadindo o caldo pouco a pouco, vale? Escoita, é a raya? A raya no forno. Pois pregunta de concurso, 15 como minutos. fai a raya don Xulio Mato? O forno, Porque está... moi rica, No, porque está en donde? asada no forno. ¿Dónde está a raya? No forno, Como fas a raya? asada. O forno! No forno. Joder, Non lle dá, cañetas, non lle non dá. teño ciencia infusa. 664-483419, chamada ao Voltas co Prato, 50 euriños. Como fai Xulio Mato a raya? Asada ao forno. Moi rica. Moi rica. Gracias, Fanny. Señor, dame paciencia, como dicía a miña avoa, Sí, paciencia. porque como me der forza de fago a este, non? Sí. Chamade, aí está o teléfono do programa, repartimos 50 euriños e queremos dalos, eh? Por certo, mañán, Xulio, non sabes, pero mañán Sí? vamos ter un novo sorteo. Bueno, non me digas que por fin sorteamos un pato. No. No. Imos sortear outro libro do Voltas co Prato. Moi ben, moi ben. Que che parece? Super ben. Ben, verdad? Pois É o mira, regalo destas navidades. é o agasallo do Nadal, aí está, o libro Eso do é. Voltas co Prato. Pero a Estrella de Vigo imos intentar darlle 50 euriños. Estrella, que tal? Boa tarde. Boa tarde. Como estás? Moi ben. A ver, eu entendo que Vigo sendo Porto de Mar, Vigo, pois consúmese, non? Quero dicir, a xente merca peixe e merca raya, non? Sí, Sí? E gusta ou non? sí, a mí me gusta. Pero como? Porque aquí temos moito debate, asada, frita, encaldeirada, como che gusta a ti? Asada nunca comín, pero frita en caldeirada sí. Está moi rica, Estrella. Bueno, veremos Anímate a probala. veremos como lle queda a Xulio Mato. Veña, por 50 euriños, como fai Xulio Mato a súa raya? Moi fácil. Asada no forno. Moi ben, pois dixo todo, moi ben. Moi ben, Estrella. Vamos a dar un aplauso a Estrella, que leva os 50 euriños que marchan para Vigo. Estrella, un bico moi grande, grazas por chamar, e xa sabes, compra o libro polo Nadal, eh? Sí, pero mira, que está... Ou proba que a ver na se che toca mañá. Está nas librerías. Está, bueno, temos un problema que é que se acabou. Hai que reservar. No, pero ti reservo que veñen máis. Pero reserva, o que están chegando máis, vale? Están chegando. Non me escoitou. Ti reserva, Estrella, Estrella, un reserva o bico. libro. Un bico. Chao, hasta logo. Debe dicir que están nas librerías. Aí está. Claro. Chao, Chao, Estrella. Estrella. Nas librerías, o libro da Voltas co Prato. Imos con Estefanía Colmeiro, deixamos aquí a Xulio Mato. Chupa, chupa, mata raya, muerte, muerte,
Manta raya. Manta raya. Veña, ala, raya frita. Por primeira vez na súa vida, e isto é de verdade, por primeira vez na súa vida, Estefanía Colmeiro está fritindo unha raya. Sí, pero bueno, cociñei moitas veces raya, Deste xeito non, pero sí. Pero, a ver, eu dixen algo eu mal nas miñas palabras. Por primeira vez na súa vida, Estefanía Colmeiro está fritindo unha raya. Genial. Xa está. Moi ben. E vaime quedar riquísima, Xo sei. estupenda, Pero eu magnífica. Non o dubido. Ti tes idea de como se frite peixe? Porque de arroz, a mí non me convides a comer arroz con 2 partes de auga, pero de fritir peixe, aceite sempre ben quentiño e ben abundante. Vale. Moito aceite sempre a lume. A lume. A lume vivo. A lume de carozo. Vale. 180 grados, o que decimos, xa Vale. para que non se queime. Perfecto. Un bo aceite de xirasol, que para fritir non tampouco aporta sabor e aguanta Ajá. moi ben o calor. E agora a fritir a E ir raya. dándolle voltiñas, non? Sí, darlle un par de voltiñas suficientes. E canto tarda máis ou menos en facerse? Cando está así a top? Eu calculo que 8 minutiños está. Ai, É ainda- finiña, sí. Ainda bota tempo, A ver, porque aquí teño uns anequiños máis grosos. Se a raya esta de Vale, vale. Santiaguiño que é así... Sí, sí. A Santiaguiña que é moi finiña, non vira. Creo que tes moitas cousas que facer, Mira, sí, porque eu vou facer un rustrido. Vale. Vou facer unha allada. Unha allada, neste caso, a base de aceite, machuquei 2 alliños, Vale. vale? E voulle botar vinagre, pimentón doce e pimentón picante. Claro. Retirei o aceite porque era aceite de oliva Correcto. e estaba quente. Correcto. E empezaba Entonces, como xa sei fumigar. que cando fas unha allada, se non podes queimar, o pimento. Efectivamente. Entón, agora vai a Pasada. chispear un pouquiño porque lle vou engadir o vinagre, Ah, vale? vale, pues entonces vou Sí, todo claro, para digo para que te botes un pouco para atrás. Un pouquiño, di. Bueno, un pouquiño. pouquiño. Un pouquiño. Estou moi amedentrao. Tan pouquiño é que o tapaches co plato. Sí, home, porque non quero manchar a cociña. Sí, claro, cañotas. pola cociña, sí. Que despois non a limpas ti, No, eso se che digo que... No, eso é certo. Estefanía! É por darche un pouco de chispa. Pois está me dando moitas. Vale, metinlle o vinagre. É que eso salta mi má. Agora meto o pimentón doce e xa un chisquiño de pimentón picante, que sempre lle dá outra chispiña. Sí, ti, bótalle. Ai, mi má. Que Ahora non cañotas. salta, non máis. No, ahora xa non. Vale. Xa non salta máis. Por si acaso. E aquí que xa teño a coliflor cocendo ca pataca, que xa está a piques, o vou a triturar para facer ese puré de coliflor Porque vas facer como un con pataca. pureciño. Vale. Sí, para acompañar a raya frita. Bueno, pois veña, imos falar con Engracia de Redondela que está no público do Voltas Cooperativos para la veña. Vamos. É o Xulio, era Xulio esa. Hola, Engracia. Cañotas. Uy, perdón. No nada, que te pisamos. tranquila, non te ¿Cómo preocupes. estás? Muy bien, Ben. encantada. Sí, tens ganas de probar a raya? Hombre, sí, pues sí, a mí me encanta. Xa, pero eu sigo ca miña teima. A ver, Hai unha que che ten que ter mellor aspecto que a outra. bueno, as dúas, Bueno, xa as está. dúas, Mira, aí as tes dúas. as dúas. Na As tele, dúas. ademais, están vendo as dúas, Sí, sí, tanto sí. a de Xulio como a de Julia Fanny. con Fanny. Pero, claro, a ver, non me pode dicir eso. Ten que haber algo que digas, tío, pues isto, ya. Para min, as dúas. De momento non aprovei. Ti comerías as dúas, Eu comería as dúas, vale, sinceramente. pues está. Con dixa a verdad. Pues mira, como vas ter que dicir a verdad, a que che guste máis, vas te levantar, vas vir comigo, vamos a abrir o forno a Xulio. Muy Vale? bien. Veña, un aplauso para Engracia de Redondela, que está con nós, con a volta Encantada. para Julio, vou abrir o forno. A ver, Engracia, bótate palo, para Bueno, Xulio, que me a ver. pone por aquí. Oye, vou para aquí. Abre aí, Venga, Engracia, abre por aí, favor. Engracia. Cuidado que está Esto va- quente, No, xa. Cuidado que está quente. Bueno, que está quente, Está quente. Me Pa' que- cae, Xulio, está... Cuidado aí que cae un Quieto. poquinho. Atrás, cuxo, non me Vamos por lavara. aquí. Atrás, E mira que- esta é a cociña en directo. Vente, Engracia, vente. Pintaza, cuidado, non rebales. Vente. Cociña en directo, Mirad Arrímate, que cor arrímate. Cuidado, e que pintaza. Digo ya, Engracia, arrímatela, cuidado, No, arriba, no. Cuidado, Mira. cuidado. Mira, No, entón, adiante, ahora- non vai ser. No, Ahora que facemos? Eu fixerlle uns Ala. cortes antes aquí para ahora, con cuidado, Ai, xa se separa. poder sacar e así colocámola sin nada de espiña. Ostras! Bueno, que espectáculo, E nos queda a nosa raya que, como ves, 15 minutos, Bueno, arrecende super ben, Ah, que sí. Chera ben. Verdad? Sí. Tamén. Tamén, cuidado. Tamén. Amén. Non te celes, Estefanía, tamén. Estefanía.
Espectacular, Xulio? E agora o que temos Tanto a aquí... fideuá como a raya asada, sí? moi ben. E agora vai botar por riba ese machucado, claro, esa Este salsiña que machucadinho, fixo. esta salsiña que fixemos. Coallo negro. Mollamos un pouquiño por riba así. Moi ben. Moi ben. Sí, sí, sí. Pois veña, imos co de Estefanía Colmir. Vamos ver o de Fani. Gracias, por favor. Fani. Ponte dali do outro Vamos lado a- dela. Eu quedo-me aquí. Estefanía. A raya frita é chula, bonita, É bonita, tamén, verdad? Bonita tamén. Apetitosa. Ai, en Gracia, que problema vas ter? Ese é o problema. Vas ter un problema. Mira pa aí, Mira pa aí. Puré de pataca e coliflor e ainda por riba está unha hallada tamén. Para Sí. botarlle, Pero como Hombre. estou gordinha non hai problema, que a mí gusta Pero hai que vas facer non comer. A mí gusta comer. Por iso mismo. Que vas facer non comer, hai que comer. Como que Comer hai no? que comer. Pásame É unha así. culleriña das que ten por aí, É así. Xulio. Xulio, dame unha culler, porfa. Veña, mentras tanto vai. imos coa pregunta de concurso. De que é o puré que fixo Estefanía Colmeiro? De coliflor e pataca. De coliflor. Pódelo decir así, até a cámara, en plan, de coliflor. De coliflor e pataca. De coliflor e pataca. Chamen a Voltas co Prato, 664 48 34 19. De que é o puré que fai Estefanía Colmeiro? De coliflor e pataca. ¡Ja! Ahí está. Veña, 50 euros en xogo, chamade, por favor. E agora sí, por favor. Sí. En Gracia, colócate aí. Ai, cando queira en Gracia do iso en Redondela, ten que probar as dúas rallas que cociñamos hoxe, fritida e asada, asada e fritida, Estefanía Colmeiro, Xulio Mato, non o dixen, pero teño que pedir un fortísimo aplauso para eles porque son uns cracks. Un aplauso para os cociñeros da Voltas co Prato. Moi ben. Moi ben, Moi ben. Está toda a xente do viso de Redondela cos dentes así, por culpa de Engracia. Por qué? Teñen todos, claro, hoxe están todos xa, vamos, alucinando. Ahora cambiaron o sitio, entendes? É así, é así, é así. Imos a Ferrol. Manuel, que tal? Boa tarde. Buenas tardes, cañota. Como estás? Muy bien, aquí andamos. Van a ver, que? A ti gusta o peixe, gusta a raya, sí, non? Nada, nada de nada, eu son de carne. Bueno, terás as narices de chamar polos 50 euros, Hai que chamar. Bueno, far ben, chamar hai que chamar, é certo. Veña, pois por 50 eurillos, de que é o puré que fai Estefanía Colmeiro? De coliflor e pataca. Moi ben, 50 euros que van. Para Ferrol, moi ben, moi ben. Muchas gracias, un abrazo. Bueno, Manuel, un abrazo moi grande, vente cando queiras, vale? Veña, saludos. Gracias. Veña, un bico. Cariños. Chao, chao, hasta logo, hasta logo. E non lle dixen, pero que compro o libro. Home, Que compro o libro, é así, é xa así. debería ser obligatorio cos 50 euros. Correcto. Claro, que lle quedara, pues Que nos devolvan, que nos devolvan os cartos comprando o libro. Claro. Bueno, en Gracia acaba de zampar un montonazo de raya, parece que lle gustou. Imos alá. En Gracia. Que me encanta. No, pero sabes que ahora podes seguir comendo, que pasa que temos que acabar o programa. Vale. Pero Hai unha señora que vai mal aí. en Gracia, quen gaña, Estefanía ou Xulio? Os dous está moi bo, pero Estefanía. Estefanía Colmeiro, coa súa raya frita. Señores, non marchamos, queden coa actualidade. Cora Galego, vémonos mañán con máis receitas, no Voltas co Prato e mañán, sorteo. Chao.